Moi boas a todos, estamos aquí en O Morrazo non para, ou polo menos non para de recibir xente. Hoxe falamos do sobreturismo. Rapaces, teremos que debatir isto, porque está se nos indo das mans. Mima, isto da xente unha tolemia, porque saes un día no verán para Aldán e aparcas no Valle Inclán. Isto vai haber que arranxalo porque é o de sempre, veñen estes fodechinchos a arrasar, hai unha masificación coa que a xente non pode vivir. Pois aquí discrepo, porque unha gran parte do PIB de Galiza ven grazas ao turismo. A parte, algúns negocios gañan moitísimos cartos co turismo. Como crees que poderíamos solucionar isto entón? Se a veciñanza parece que vai a Gran Vía a mercar o pan. Ao final, acabas odiando o turista por enchanta de xente que hai, pero isto aumenta o desarrollo da zona. Tedes que pensar que o 88% da vivenda de aluguer en Cangas son pisos turísticos que temos que acabar con iso, porque a renta per cápita dos cangueses non se pode comparar coa dos madrileños. E que Cangas triplica en poboación no verán e os prezos aumentan. Pasamos de Benidorm a The Walking Dead con choclas e crema de sol. Isto cambia demasiado por estación. Digo cheo que os veciños van a acabar dormindo nas bateas. Algo chave na zona é que os lugares son demasiado estreitos e suceden grandes bloqueos nas estradas. Temos que pensar que o norte está de moda e cada vez chega máis xente. Ocúrrese vos algo? Penso que habería que aumentar a infraestructura e cambiar o tipo de turismo para incentivar a inversión no Morrazo. Pero estás deixando de lado o pobo de Cangas que maniféstase de vez en cando. Pero é que a caracola desborda todos os días no lusco-fusco. Habería que incentivar outro tipo de turismo porque ao final o medio ambiente esquecémolo sempre. Propón algo. Para descongestionar algúns lugares, en zonas con boas vistas facer hoteles de burbullas, cabanas ou campings. Eu propoño poner un límite porque esa xente de Madrid pasamos de nas costas a ter centolas madrileñas. A parte é que chegan con ese aire de superioridade que de vez en cando entran unhas ganas de darlle unha malleira. E sabes por que estes loucos intentan sempre arrastrarse indo de gatiñas? Para topar os prezos baixos. Habería que tentar de respeitalo, aínda que non caian ben. Podemos leválos sen desesperación. Para min o verdadeiro problema son os portugueses, que é xente. Son peores que unha praga de vermes, e comen a Dios. Eu non entendo por que veñen tantos. Pois mira, iso podo cho dicir eu, porque hai un auxe entre influencers portugueses de facer vídeos de praia moito bonita no norte de España. Son unha marabunta e estes son os peores que os madrileños, que para enganalos, cuidao. Eu por agora podo levalos ben porque non arman follón, e ademais nunca se poñen en situacións de perigo raiocarneiros. E se fosedes un inversor estranxeiro, que faríades? Porque estamos mirando que negocio. Eu montaría un chiringuito a pé da praia, onde désemos comida e un sitio bonito para que queden pasmados mirando ao anoitecer e cantidades inxentes de Estrela Galiza, que é iso que lles gusta. Outra boa proposta sería alugar táboas de padel surf e motos de auga para que se entreteñan un rato. Eu penso que o lugar onde vivimos está un pouco explotado. Habería que invertir en infraestructura hoteleira a pé de praia. Aínda que sexa sorprendente, eu tería o negocio do século. Leira parkings de pago, facer unha xuntanza de fincas e logo, como non hai onde aparcar, cobralo a un prezo desorbitado. Pois quedei abraiado con estas ideas que o futuro do turismo de Cangas, Aldán e Io está moi negro, pero mentres non este negro en Arousa non é mala a cousa. Así que, vista a situación, tocará entrevistar a alguén que coñece ben isto. Unha guiri como Dios manda, unha veciña destas que ven por épocas e que estes días puidemos contactar porque pasaba por aquí, así que damoslle os moi bons días. Buenas a todos, mozuelos, y gracias por invitarme. Que lle trae vostede por estas terras nesta época? Es que es tan bonito y tan barato, unos precios... Pude venir a La Lonja a dar una visita y comprar unos mariscos que para la familia son un puntazo. Entón viñacha pola mercancía? Es que yo la mercancía la transporto y para la capital hay que llevarlo mejorcito. E vostede? Por que non queda aquí a vivir? Vamos, es que me duele el lumbago y hace una humedad y un frío... Pode dicirnos máis ou menos onde reside? Mira, yo tengo 3 casas y un piso. Una en la playa de Loira, en Villanueva de Arosa, otra en Laje y el pisito en Puente Vieja. Señora, respeito os nosos topónimos, que le vamos a reventar la casa de Fuchangas de Facharcón, en vez de, como dice usted, de Pozuelo de Alarcón. A ver, España siempre arriba y unida, porque España no es la capital de Marruecos, así que España, cristiana y no musulmana.
Algo máis que engadir, porque se quere pode ir marchando. Ay, sí, que los gallegos sois majísimos y encantadores. El único defecto que tenéis es que hay muchos jabalís por la calle. Mire que estamos en emerxencia cinexética e andamos buscando carne fresca. Non vayas a acabar ti nun guiso ou nun espeto. Escúchame y ya marcho. ¡Viva España y las visitas de Juan Carlos, nuestro dios, a Sanjenjo! Que magua, escapóusenos. Eu xa tiña a Biblia preparada. Bueno, haberá que ir pechando isto, non? Pois, espero que vos gustase e esperámosvos no seguinte programa, se atopamos sitio onde gravar. Isto foi O Morrazo non para e voltaremos porque... O morrazo é para vivir e non só para lucir.